O Bloque Nacionalista Galego recolle tamén o malestar do persoal médico do Hospital da Barbanza, que hai uns días denunciaba un déficit de 4 facultativos en urxencias, o que está a provocar unha sobrecarga nos profesionais e unha demora na asistencia aos doentes. A esta situación súmase tamén o deterioro paulatino da atención primaria, con centros de saúde pechados ou con baixas de persoal, o que deriva nun aumento no número de asistencias no centro hospitalario. Denuncian que dende 2019 non se produciu incremento algún no seu cadro de traballadores, polo que lle exixen á Xunta que destine máis recursos e persoal. Pois exiximos algo tan simple como que se atendan as demandas do personal e as demandas dos usuarios. É dicir, que se cubran ese déficit de 4 facultativos que hai e que se manteña, cando menos, as condicións laborais do persoal nunhas circunstancias que non de pé a que ninguén, absolutamente ninguén, queira vir traballar a nosa comarca. Dende o BNG fan tamén unha chamada a mobilizarse o vindeiro domingo 12 de febreiro en Santiago, en defensa da sanidade pública galega. Animamos a toda a poboación da Barbanza e de todo Galiza a que se manifeste o vindeiro domingo 12 de febreiro en Santiago de Compostela para defender uns servizos públicos de calidade, nomeadamente a atención sanitaria, non? Que tanto nos está padecendo os recortes do Partido Popular.